Si hai cousas que os pequenos teñen que ir coñecendo pouco a pouco, pois é vocabulario, non? E para iso, da man de Blanca Villán, o gran libro das nosas cousas. Unha especie de, digamos, de dicionario visual, con máis de 600 palabras, divididas en 18 temas. Cada palabra vai coa súa ilustración e para aumentar máis aínda, pois, a parte de galego, temos a traducción en inglés. Así que un xeito lúdico non só de coñecer as nosas cousas, sino tamén de coñecer como se di noutra lingua, neste caso inglesa, para que os máis pequenos disfruten das ilustracións e de ir coñecendo cousas.